Sí, é moi bo humorista. Despois deste espectáculo vamos con outro. Se vimos artistas de todo tipo, pero nunca un desfile de disfraces. É máis, como di a miña compañeira, é un desfile de disfraces. Que emoción! Sí, seguimos as mans das rapazas do segundo da ESO. Pois, que pase! Para seguir o ritmo desta maravillosa música temos a dúas bailarinas, Lorena e Sofía. Agora veñennos dúas concursas, as concursas de Freixenet, Araceli e Sara. de bailarinas. Agora vai entrar Paula acompañada de Kevin, unha velliña. Temos por un lado a unha médica, por Janet, e un karateka.